Granxa galega de fora de Galicia ten que estar inmobilizado, pasar unha cuarentena de 21 días. Unha cuarentena que non só lle afecta a ese animal que chega de fora de Galicia, senón que lle afecta tamén a todos os animais da granxa a que chega ese outro animal. Así que todos os animais inmovilizados durante 21 días e din os tratantes de gando que estas medidas xa están a empezar a notalas. Home, claro que sí, mira, Serafín nota nas contas. Serafín é importador de gando en Lugo. El di que trae vacas de leite tanto de Alemanha como de Dinamarca como de Holanda, pero xa leva 2 meses que non quere traer animais. Por qué? Pois polas precaucións, por suposto, pero tamén porque el non quere ter os animais 21 días aí confinados. E claro, como esta norma vai a durar ata final de ano, Serafín vese afogado. Na explotación de Serafín o ambiente esta mañá non é de traballo, senón de incertidume. As naves levan 2 meses baleiras por unha corentena que paralizou por completo a importación do gando vivo. Serafín, 2 meses sen traballar, como estás levando ti isto? Bueno, pois estamos, como quen dice, parados de todo, non facturamos, non podemos meter animales polo tema da dermatosis. Nestes cubículos, nun día como hoxe, de onde habería animais? Bueno, nos traballamos maiormente Alemania. En Alemania está todo libre, non teñen ninguna enfermedade esa. E máis, nos falamos con eles para mellor facer unha prueba lá da dermatosis e dicennos, nos non podemos facer ninguna prueba de ninguna enfermedade que nos non temos. Pero ainda así vos estades sen traballar. Estamos sin traballar. Todo o que entre de fora de Galicia temos que entrar en cuarentena. E eu creo que isto vai repercutir porque vai faltar carne, vai faltar leite, e iso ao largo pois vai se notar. Así chegou aquel xoves 23 o camión diretiño de Alemania, totalmente baleiro. Ese día recibiches ti a chamada. Cantos animais tiñan que ter vido aquí? Bueno, en cada camión vimos cargando sobre 32, 33 animales. O camión xa estaba lá para cargar e realmente non cargamos polas pruebas que nos mandaban facer e por todo o protocolo que había que facer que non era viable. Esperemos que non pase nada máis, que nos abran o día 1, vamos para un tempo frío, o mosquito non ten por que traballar, nós non queremos subvencións, nin queremos axudas, nin nada, nós o que queremos é que nos deixen traballar, o que non podemos é facer unha cuarentena de animales porque dá moito traballo e moito costo. E como a Serafín, Pilar tamén é tratante de gando, aínda que a imaxe na súa explotación é un pouco distinta. Pilar, ti és outra das afectadas, aínda que polo que vexo ti tes animais. Sí, porque resulta que estas, pues justo los cogió justo el día que empezó todo el problema. Entonces ya pasaron la cuarentena y bueno, ahora en teoría están libres ya. ¿Cuántos días tiveron que estar aquí? 21. ¿Y las económicas? Pues mira, estamos teniendo una media de 8, 9 camiones al mes. Ahora multiplica por casi 2 meses. El problema está con Francia porque realmente los demás países no tuvieron nada, pero todo lo que no sea gallego no puede entrar. Tampoco sabe lo que van a hacer, porque aquí en Galicia nunca dio ninguna vaca. Entonces, bueno, pues esperar, no queda otra.